Creo, sinceramente, que o Goberno do Estado decidiu ou ten decidido darnos un cambiazo ao proxecto de integración do AVE na cidade. Creo, honestamente, que está en perigo o proxecto público máis importante da historia da nosa cidade. E chegados a este punto, este alcalde e o Goberno municipal vai a chamar a unha forte movilización institucional e cidadán para salvar este proxecto. Fala dun custo da estación de 90 millóns de euros. Tampouco é certo. O orzamento que está publicado no BOE fala de 67 millóns de euros, inferior ao da estación de Vigo, inferior ao da estación da Coruña, e Ourense vai a ser a estación central de Galicia, donde se bifurcarán todos os trens de alta velocidade que cheguen á nosa comunidade autónoma. E recordo, a estación intermodal a financia o Concello de Ourense coas recalificacións de máis de 134.000 metros cuadrados que quedarían libres se abandonamos o trazado actual. Aos ourensáns non se lle está regalando unha estación intermodal. A están financiando os ourensáns a través das recalificacións urbanísticas. Cada metro de AVE de Madrid a Galicia ven por un trazado novo. Non aproveita o trazado actual, polo que sería un insulto que os 17 últimos kilómetros que chegan a Ourense se convirtan no trazado da vergoña. E fago unha chamada aos representantes do Partido Popular nesta cidade que continuamente nos critican para que devolvamos diñeiro invertido, por exemplo, no Montalegre, para que non podamos contratar xente para abrir novas infraestructuras, e non se preocupan, e non pelean para que a infraestructura máis importante desta cidade en moitos anos, quizá en varias xeneracións, salga adiante.